María, moi boas, ola. Eh, Oxe temos eh, guía do Oxe campo. Oxe temos mitoloxía. Oh, que bonito. Guía de campo da Galicia Encantada, non E eh, ademais... De Antonio Reigosa. Claro que sí. E ademais... Non, que digo que, que a Galicia Encantada é parte de... Eh, non, o de, todas... Sí, sí, forma eso, pues... De, forma parte da idiosincrasia de, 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 de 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 Galicia, de os galegos, galegos. dito, bueno, pues, que somos os falar, que facemos no Galicia. Bueno, imos falar, non, van falar eles no libro, uh -huh. non solo imos a presentar pois dos seres míticos e dos lugares que habitan. Uh -huh. Digo que é unha edición de Antonio Reigosa, porque realmente eh os todos estes textos que aparecen aquí son textos que se publicaron eh, bueno, unha selección de textos publicados nunha páxina web que se chama Galicia encantada, Enciclopedia da Fantasía Popular de Galicia, que se creou no 2005 e que digamos que estaban abertos a que toda a xente non era unha páxina feita por unha persoa que da non, estaba a uh -huh. aberta a aportación da xente, non? Entón, o que fixeron foi unha selección de esos textos e divididos en 22 capítulos, pois mira, desde casas encantadas, cousas do demo, lendas urbanas, mitoloxía das augas, tesouros, toponimia incluso, e hai a maiores de, de todas estas historias, hai unha parte final que se chama Síguelle o so rastro, que é unha proposta didáctica, porque no, na presentación da obra din que sempre hai por aí... Mira, vou ler un cachiño, xa verás. Uh -huh eh, a nosa intención é abrir unha porta ou un estímulo a quen desexe descubrir seres míticos pola súa conta, especialmente na súa contorna, pois todos os que aparecen neste libro e moitos outros que non teñen cabida por falta de espazo son tan prolíficos que estamos convencidos non hai lugar nin parroca de Galicia que non teña varios de veciños. Claro está, tendo en conta que tratamos de seres imaginarios e, por tanto, escorregadizos que se fan invisibles tanto se a precisan como por puro divertimento. Así que, aparte sí, sí, de, de, que enseñarnos sí, que en todas todos esos personaxes, aparte uh -huh. de ensinárnoslos, pois pues nos di... Mm, eh, venia. mostranos ou, contanos os que están preto de ti e que non o coñece o resto. Pois, creo que, que é un libro eh, divertido, non? Sobre todo para toda a xente que lle gustan ese, ese mundo misterioso, eh, que, que, moita, que nos que, que estás moi preto de nós, de moitas eh, lendas, de moitas historias que nos contaron desde pequeniños e que vamos eh, e eh, que forman parte da nosa vida, non? Pero, eso, o que día coñecemos os que están máis preto, pero eh, a través deste libro podemos coñecer eh, ter un, unha visión máis, máis ampla, non? De todo o que hai en Galicia, pois xa saben, a Galicia encantada, un libro que incluso para o verán, Sí, e se si bueno, visitamos algúns sitios de Galicia podemos pensar que non só hai monumentos, sino que al mellor hai algo raro por ali, ao lado de, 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 de esa igrexa ou de, de ese cruceiro. Pois xa saben guía de campo da Galicia encantada.